excelente profesora. Moitas grazas por invitar. Moi contenta de estar aquí. Irregulares. Ola, queridos amigos espectadores deste o noso programa. Benvidos, outra vez máis, a Irregulares. Hoxe temos connosco unha excelente profesora. Ana Bravo, benvida, como estás? Hola, Manuel. Moitas grazas por invitarme. Estou moi contenta de estar aquí. A ti. Pois, se che parece, comezamos coas preguntas. Cando te queiras. Cal é o teu libro favorito? Non empezas fácil, eh? Claro, se espera de mí creo que diga Harry Potter, pero se teño que quedar cun só libro, en vez de cunha saga, voute dicir 100 anos de soidade de Gabriel García Márquez. Moi ben. Cantos idiomas coñeces? Gustaríache poder falar algún máis? Pois creo que coñezo 4, vamos a decir, bueno, castelán, galego, por suposto, inglés, champurreo daquela maneira un pouco de italiano e manéxome ben co portugués, creo que ata aí. Pero me encantaría falar mellor italiano e encantaríame saber francés tamén. Non esperábamos menos de ti. Cantas tatuaxes tes? Arrepínteste de algunha? Voute contestar primeiro a segunda. Non me arrepinto de ninguna, en absoluto. Teño un total de 7. Moi ben. Digoche máis ou menos ou válete co número? Bueno, se queres, dinos. Pois mira, teño un no pé, que é un lóstrego pequeniño que teño cunhas amigas. Logo teño nas costelas neste lado teño o estribillo da canción do Pirata de Espronceda, que é a miña poesía favorita e gústame moitísimo. E logo teño neste brazo teño un Bulbasaur cunha flor cunha hortensia, o andén 9 3/4 de Harry Potter. No outro brazo teño a firma da miña nai por un lado e por outro un título dunha canción que se chama Camiños Infinitos, que está baseado nun poema de Federico García Lorca. E por último teño este anel pequeniño coas miñas amigas. Fantástico. Que anime recomendarías? Gustoume moito tempo One Piece, aínda que agora xa o teño un pouco abandoado, que me dá moita pena, pero gustoume moito algún como Doctor Stone, foi uno que me pareceu moi bo, e Death Note, que é un clásico entre clásicos. Por que decidiches ser profe de lengua? Creo que en parte porque era a miña asignatura favorita, disfrutaba moitísimo as clases, sobre todo a parte de literatura, parecíame apaixonante a vida dos autores, das autoras, todo o que había detrás para levar alguén a escribir un libro ou algún tipo de libro. Enfocar ese amor pola literatura hacia o profesorado, porque a min o instituto foi unha etapa bastante dura. Creo que teña ganas de intentar mellorala na medida do posible. Aínda que eu, tive momentos moi bons no instituto, pero recordo unha etapa moi dura, moi sufrida. Quería facerlla máis agradable e fácil a quen viña despois de min. Pois moi ben. Que libros recomendarías para a xuventude? Sempre recomendaría, Harry Potter para empezar, porque a pesar de que a xente pensa que é todo maxia e fantasía sen ningún tipo de valor, todo ao revés. Esa é a máscara que te ensina precisamente valores, cousas esenciais para a vida, xa non só amistad, tomar boas decisións e incluso temas tan profundos, creo, como sobrelevar unha morte ou a morte dos demais. E como me preguntas en plural, vou recomendar que agora estou moi metida nunha saga nova, tamén de fantasía, que se chama Alas de Sangue, e estáme gostando moitísimo, así que recomendo ya a todo o mundo. Moi ben, pois Ana, ata aquí as preguntas. Moitísimas grazas por estar aquí
Aos nosos invitados damoslles un pequeno regaliño e nós, pois, como ti non estás aquí, faremos chegar de alguma maneira, intentaremos. Moitísimas grazas. Nada, a vos, moitísimas gracias por contar comigo, sempre unha alegría saber de vos e que facedes cousas tan fantásticas como esta. E bo Nadal, sobre todo, tamén. Bo Nadal, rapaces, disfrutade moito. Igualmente. E a vos, pois vémonos no seguinte programa, seguídenos nas nosas redes e estade atentos ao próximo. Ata entón.